A semana pasada eran os profesionais de enfermería os que reclamaban unha cota máxima de pacientes por profesional. A Illa e Ribadumia non teñen un servicio de pediatría de xeito permanente. Cambados critica o peche de todas as consultas en horario de tarde. E un médico de Meaño denunciaba hai uns días atender ata 76 pacientes por día. Ademais, as portas do Centro de Saúde de San Roque son un ir e vir de xente diariamente que se queixa das longas esperas e da falta de facultativos para toda a demanda existente. Esta mañá a voceira da plataforma SOS Sanidade Pública do Salnés, Rosa Casal, recoñecía que estes feitos non fan máis que apoiar a tese que levan mantendo dende hai meses dende a plataforma. Levábamos moito tempo dicindo que o ser distrito en lugar de área sanitaria iba a ocasionar moitos problemas, nos trataban de alarmistas, pero pouco a pouco vamos vendo que isto é certo. A atención primaria cada día vai a menos e non é por a profesionalidade dos traballadores, sino polos recortes e falta de persoal que temos en toda a atención primaria e incluso tamén na atención hospitalaria. Casal sinala que todos estes problemas teñen unha raíz clara que emana dos recortes en materia sanitaria e sinala que se está privatizando este servizo cidadá. Nos topamos, por exemplo, para darvos algún dato, Cambados que pechan o centro de saúde de tarde, que quedamos sin un pediatra, cando había 3, un o mandan para apoio, que é unha das reclamacións que se facía cando loitábamos por manternos como área sanitaria, que quere decir que todo o que decida Pontevedra o van a facer como eles consideren, e isto é pois que quedamos sin un pediatra. Non é que se venda literalmente, sino que a inversión de cartos públicos en sanidade privada retraeos da sanidade pública e entón acontecen todas estas situacións. Dende a plataforma sinalan que estes serán uns meses de moito traballo para continuar visibilizando as carencias coas que, a seu xuízo, teñen que traballar os profesionais da sanidade cada día. Unhas carencias que, segundo afirma esta traballadora do Hospital do Salnés, non fan máis que ralentizar e empeorar un servizo tan necesario para a cidadanía.